Moi bons días, familia! Como estamos? Espera aí, que empezo esta chebo outra vez. Día tras día, quero darvos as gracias por estar aí, por aturarme, a min, a Lidia, a receitas e tal. Nós, o que imos facer, como case sempre, é intentar dar o noso punto de vista a esta gastronomía galega que tanto nos gusta. Cunha receita, que aquí desflipar. E desflipar hoxe que a receita tamén. Porque moitas veces digo, bueno, a receita é a mellor do mundo e tal. Os cociñeiros moitas veces metemos así moita tralla de que é o mellor o noso e tal. Eu intento de verdad que na casa estedes dicindo isto vou non empregar. Un cachiño dunha receita, un cachiño da outra. É como un puzzle, empezar a montar e facer desas receitas nosas de cada un que son o máis importante. Porque está chebo tamén é voso, vale? Así que o que imos facer nós agora, despois deste speech que teño aí, que sempre quero agradecervos, porque unha cousa é estar un día, 2, 3, outra cousa que levemos aquí xa 2 anos ou 3, ti máis eu, nós, xogando cos alimentos galegos e intentando facer receitas tan chulas como hoxe. Que facemos? Unha crema de cogumelos, vale? Aí vais a cogumelos, cogumulus, di un colega meu. Así que o que facemos é presentar os ingredientes e empezar a cociñar, porque non hai cousa máis bonita neste mundo. Por aquí, cogumelos de moitas clases, vale? Temos simelli, temos ostra, temos champiñón, temos portobelo tamén, temos shiitake, de tribes, increíble tamén de por aquí, maravilloso. Temos un pouco de bacon, non encontrei entreteto e moitas veces tamén este sabor afumado é maravilloso para receitas. Vai ser un topping. Temos por aquí un pouco de allo porro, temos ovos, que vai ser tamén outro topping, temos ceboliño, temos allos, temos un chisquiño de pementa branca, manteiga, ceboliña, vale? Temos tamén algo de nata e un chisquiño de caldo de polo. Veña, que toca crema de cogomelos. Como estamos, Lidia? Moi bons días. Moi bons días. Que tal? Encántame a crema de cogomelos. Encanta. A ti todo o que sea do monte, do campo, che encanta, vale? Pero sei que che gustan as cremas. Eres de ir recoller cogomelos? É das cousas que máis me gustan. Xa comentei algunha vez. Vale. Porque mestúranse varias cousas que me gustan. Sendeirismo, o monte, natureza, relax, gastronomía, nutrición, todo xunto. Vale. Sola ou acompañada? Mira, non necesito ninguén. Vale, porque é verdade. Porque ao final vou só, quer decir, ainda que vayas acompañada, vas buscando ti sola. Moitas veces, o tema do relax, hai xente que, bueno, pois pode ir cunha persoa, porque ir en grupo xa é unha cousa totalmente diferente. Pero cando un vai só de verdade está metido no monte, porque a mí tamén me gusta bastante, sobre todo cando vou a veces ir a pescar, cualquier cousa, ese ruido non ruido, vale? Porque dicimos, non hai ruido, sí que hai. Se te quedas calado, girilos, tal, saltamontes, saltos, os paxaros. O vento asubiando na rama, é unha auténtica maravilla, é un ruido real, pero é un silencio total. É unha cousa moi poética que estou dicindo, pero que se che gusta o monte de verdade, disfrútate. Pásame a min tamén moitísimo no mar. Vale, cando vas para sentarse nunha pedra, simplemente a mirar, a facer resumo do día, dame igual o que fagas, ou a pensar que fixeches ben, que fixeches mal, a donde queres ir, porque para atrás non se pode mirar moito, faime caso, é maravilloso o ruido da natureza, maravilloso. Eu sempre digo que teño sorte porque teño preto, mar e monte. A 10 minutos ao mar, a 10 minutos ao monte. Eso casi calquer galego pode dicilo. Non 10 minutos, non 10 minutos. Non, os galegos non, porque hai galegos por todas partes. Como era o chiste do outro día? Outro día escoitei un chiste que me pareceu gracioso, que pasaba un tipo, vou non contar rapidamente porque tal, pero chegou un tipo á luna, vale? Dixo, un holandés, tranquilamente, empezou a ver un montón de marcianos. Había como 180... La luna marciana? Sí, 180 persoas, decía, como marcianos, todos con nariz verde, tal, de repente, saiu, era o capitán, claro, e saiu e di, hai alguén de fora? E escoitouse, ando por aquí. Había un galego, tal, como que... non ten moita gracia, pero Leo Harlem conta moito mellor que a min. É unha canción que hai un galego na lúa, hai un galego na lúa, vale. Pero sí que é certo, un madrileño, por exemplo, vai dar un paseo, eso de lo mar,
igual está un pouco máis tal. Por moi galego que seas, estás na provincia, o mar está máis preto que un do madrileño, sí, se non? comparas con Madrid, sí, claro. Se, home, sí, eu na Coruña, vas pro mar, vas pro monte, vas a tal. E se estás moi no interior, hasta os de Ourense, vale, van ata Vigo, calquer cousa, teñen o mar pretiño, non pasaría nada. Nos o que imos facer é o seguinte: crema que facemos de moitísimas verduras, neste caso falaremos tamén un pouco do tema dos cogumelos, pero ímola facer con diferentes cogumelos, que podría ser calquer cousa. Cando pasa por eles, vou ir collendo isto, por aquí colle máis ceboliñas aquelas pequenas, porfa, mira que cousa chula hoxe, mira. Isto está xa para empratar directamente. Sí, é un escaldado e tal, é ben bonito. É como a verdura baby, non? Parece baby tal cual. Ceboliñiñiña. É ista. Vale, cales son as que soles pillar por aí de cogumelos e estas historias? Pois as que máis hai na zona onde eu collo son cantarelos, son as que máis hai. Vale, níscal. Encántames boletus, a veces caen, saen antes, pero non teño tanta sorte, porque normalmente cando pillo un boleto xa está comido polas babosas, porque as babosas saben o que bo. Saben. E despois hai xente que tamén cando empeza está preparada, listo xa, para meterse nesa historia. Home, non. Digo chu eu tamén. Mirad o que estamos a facer aquí, limpando un pouquiño e quedando no verde, porque este verde igual tamén despois facemos de topping. Encántame meter isto nos pratos. Entón, cantarelo, sobre tamén, todo. Tamén chamanlle lingua de vaca, himnus repantum ou algo así, o nome? Vale. Sí, que tamén hai, ten unha textura un pouco máis... gomosa. Sí, máis dura, máis tal, gústame. Son as que hai na miña zona, non? Ao final... Colleme a manteiga, porfa, disculpa. Collemos as que hai na zona onde vivimos. Bueno, eso é normal. E despois hai xente que tal. Que pasa, eu tamén controlo 2 ou 3. E despois Claro, tampouco... collas que sei, non claro. me atrevo. Cuidado aí, porque aquí... ten razón, a mí me gusta. Me vou ir solo, non teño nin idea de coller cogumelos. Podes morrer. Dillo aí ti tamén. Nutricionista, non o digo eu, o cociñeiro. Podes morrer cun cogumelo que non sabes o que é. Mira que bonito é. Pois non. A manitas, non? Manita muscaria, non? As máis bonitas normalmente son as peores. Cuidado, que teñen uns puntiños ben fermosas, non brancos, con es vermellas, que diste a dos pitufos. Pois, buscan atraer, ao final, non? Quedas azul igual que un pitufo como comas unha desas. Mirad o que temos por aquí. Unha cousa importante que sempre digo para xente que cociña moito con manteiga é un chisquiño de aceite, porque queima moito menos a manteiga, vale? Vai a comportar as temperaturas, un pouco va a estar facer a historia. É iso que non ten moito sentido. A manteiga creo que aguanta, unha manteiga aguanta máis temperatura con aceite, pero hai algo, os sólidos, se fora aquí, que falamos moito, os sólidos son os que se queiman antes, e eso sí que fai que ese aceitiño nos deixe un pouquichiño máis. Mirade, vou botar, por exemplo, 3 ou 4 cadradiños destos, eu sempre vou un pouco a olla. Aquí vamos a empezar a facer as verduras. Neste caso, mira, así, vou deixar estos dous, se quero preciso un pouco máis, xa o poño por aí. Veña, aí, lume pequeno. Empezamos con isto, tranquilamente. Estaban lavadiña, non lle vou quitar nin a pel, que estas son tan pequenas que dá máis pena. Vale, e vou tamén coller os alloporros. Moitas veces, cando facemos unha cremiña, podemos dende ferver, vale, non vou facer un corte moi grosso, dende ferver a verdura e tirar millas, ou ter un caldo como nós hoxe, e que todo vaya con moito máis sentido, non común. Pero sobre todo, que sempre o digo, cando sacamos os tons estes marróns tostados de calquer verdura, incluso asada, encanta máis, estou enganchado de feito as cremas asadas. A mí é de quebaza asada, de cebola caramelizada. Exactamente, váleme calquer cousa, pero ti empregas o forno, mira, na nosa casa, un almorzo moi socorrido é o flan, vale? Facemos flan, sen azúcar, con leite de coco moitas veces, ou con unha leite vegetana, non ten nin que ser tal, vale? Ovos da casa, a veces algún dátil, moitas veces, mirad o que vou dicir na casa, se me están pasando uns plátanos, métolle un plátano e dalle un toque tamén doce tal, e gústame, a máis, unha vez que callas, estás un pouco así colleito a técnica tal, eu hasta nun recipiente, nunha fonte de cristal fago. Estaba a contar o do flan, porque moitas veces lle boto cabaza, non? Vale, cabaza asada, como a cenoria, como a lembrar, pero cando faz un flan, calquer cousa, que onde eu quería ir, ti podes coller unhas verduras, como cando decimos os pementos, que decimos calquer cousa, e de repente empezas a cociñar. E que é? Meter unha cabaza asada, que esta xente Lidia sempre fala das cremas, esa historia. Despois metes licuas con un pouco de leite, un pouco de nata, un pouco de caldo, un pouco de auga, un pouco de sabor e tes crema para toda a semana, que che dura 3-4 días na neveira e tes unha cena, tes un almorzo, calquer historia. Podense conxelar tamén. Podense conxelar. Podemos facer en cantidade, ir conxelando en racións. O allo porro, porfa. Exactamente. E moitas veces
cando pensamos en crema de verduras, non nos ven á mente pois unha crema, por exemplo, de espárrago, non nos ven á mente unha crema de cogomelos, váixenos máis a cabaza, cabaciña... Claro, bueno, un pouco iba por aí. Nunca pensas en cogomelo. Nunca pensamos en cogomelos. Que, por certo, os cogomelos... Sí. Estamos falando de cremas de verduras. É unha verdura, o cogomelo? O cogomelo non é unha verdura, non. De feito, é un animal. Non é ningún animal, ningún vegetal. Vale. É un xénero aparte, non? Pertence ao reino dos fungos. Dos fungos. Que non é animal nin é planta. Por qué? Pero, bueno, sí, o ser vivo. É un ser vivo, sí. Vale, porque agora che digo por qué. Porque eu escoitara, despois quero que me falete, pero escoitara que o ser vivo máis grande do mundo é un fungo. Ah, non sabía. Que é un bosque que hai, que é un fungo que está entrelazado, que é o mesmo que hai dun kilómetro a outro. Entón, o ser vivo máis grande tal é un fungo. Mira que cousa mira, tal. por que non é unha planta? Porque non fai a fotosíntese, por exemplo, non se reproduce mediante sementes como as plantas, senón por esporas, non? Ten un composto que fai, que comentamos algunha vez, que produza vitamina D, non os cogomelos os silvestres, pois producen vitamina D, que é algo que non se produce en alimentos de orixe vegetal, que é un parecido ao que nos facemos a través da pel. Nos producimos vitamina D a través da exposición solar. Exposición solar, a nosa pel produce vitamina D. Exactamente. Case toda a que precisamos, non é tanto a que inxerimos. De feito, falamos moitas veces do importante que é poñerse o sol de vez en cando, non? Vale, con moderación, pero de vez en cando hai que poñerse a... Sí, sobre todo hai bastante carencia de vitamina D no inverno, porque nos producimos a vitamina D na primavera, verán, sobre todo, e tiramos desas reservas no inverno. Por iso hai xente que é máis sensible a ter carencias de vitamina D no inverno, pois, por exemplo, xente que teña problemas gastrointestinais, persoas maiores que xa a idade pérdese, non? Ese proceso de conversión de fabricación da vitamina D vaise perdendo. Persoas que teñen moito porcentaxe de graxa tamén teñen máis risco de padecer carencia de vitamina D. Certa medicación pode afectar tamén. Especialmente sensible no inverno. E, ademais, é curioso, non? Porque a natureza preséntanos os cogomelos no outono, xusto antes de empezar o inverno. De empezar o inverno para que... mira que falamos de que a natureza está como comprometida co noso corpo. O sea, o ciclo é real, hai que seguilo, non? Non sabemos se casualidade ou non, pero é así. Bueno. Que pasa? Cos cogomelos cultivados isto non se produce, claro, polo sistema de cultivo diferente, pero sabemos que, aínda que sexan cultivados e poñéndose ao sol, son capaces de producir esa vitamina D. É curiosísimo, hai estudos feitos sobre iso. Bueno, é ben curioso. Por eso non son plantas, son un xénero aparte. Sí que é verdade que a nivel nutricional metémolos polo valor nutricional no grupo das verduras e das hortalizas. Aínda que teñen pequenas diferenzas, teñen máis en común a nivel nutricional que diferenzas. As diferenzas é que teñen un porcentaxe de proteínas un pouco maior que as verduras, sí, pero sigue sendo a auga o componente mayoritario. Canto falamos de que 96? 90, non sei, 3, 90... Pero xa vamos a ver, eso sai auga por riba, nen, o sea, é brutal. Casi todo, por eso son moi lixeiros, moi ricas en fibra, como as verduras, ricas en antioxidantes, como as verduras. Por eso que nutricionalmente falando, normalmente podemos falar de verduras. Podríamos metelo aí dentro, vale? Eso eu tamén penso. A min, ti non sabes o que me gusta a min un bo cogomelo, pero de todas formas, miña nai sempre fixo de gornición, que nesta... Sabes que se repiten moitas cousas nas casas, non? Unha gornición moi socorrida por miña nai, e cando facían uns bistés, un pouco de tal, e coller uns cogomelos, un pouco de allo, e metelos aí, empezar e tapar. É que non precisan nada. Nada, cousa máis sinxela, máis rica e maravillosa. Un bo cogomelo que non necesita máis. De verdad que sí, de verdad que sí. Mira, un chisquiño de sal por aquí, e un pouquiño de pementa, vale? Vamos empezando tal. Despois sabemos que nas cremas, no propio batido, podemos empezar a darlle tamén a sustancia e o sabor, vale? Corrixir, que falamos os cociñeiros un pouco. Mira, isto por aquí agora, ímolo tostar un anaquiño. Non moito, vale? Temos perfectamente todo, podemos buscar un pouco de viño, o allo porro, neste caso a min ese toque vai lle dar, quitarlle o toque terroso, porque tamén sería os cogomelos... Forte, ¿no? Claro, si botaras o cogomelos, non? Exactamente, pero é que ademais o cogomelo ten unha parte que ti vas a ver seguramente que lle chaman umami. Que umami? Sona a que soa ese término umami? A xaponés, non? A xaponés, non? En plan, umami é a combate, a Son Goku, ou pois que sei. É que é un termo xaponés. Umami moita xente non sabe. Ti sabes e falas moitas veces do umami. Pero non sei ti, pero eu cando estudei na escola, o que lembro, estudabas os sabores, estudabas o salgado, ácido, amargo e o doce. E para de contar. E algún entre o amargo e o ácido queda en plan... Cal é o amargo? Cal é o ácido? A min ainda me pasa, perdón.
Perdón que me sai un cacho así de verduriña. Sí, ás veces eu ainda dubido, Sí, pero a ver, isto que era ácido ou amargo? Está aí esa historia. Pois imagínate, xa dubidamos co ácido ou co amargo, metemos un quinto sabor que é o umami, que é o quinto sabor. Tal cual, o quinto, o sexto, non? O sexto? Sexto, non? Sí. 12. Conta, cantos Salgado, máis? A ver si hai algún que non coñezo. Ácido. Umami. E xa está. Eu quería meter outro, espera. Igual hai algún máis que non sei. Está o sabor do Estache Bo, que non te enteras, Lidia. O sabor do Estache Bo é máis mítico, macho. O sabor do Estache Bo é o sabor da casa. E despois está o umami, que nen é xaponés nen historias raras. A mí non me veñas con... O sabor galego. Mira. Ofelia, que está aí sentadiña, está dicindo... O sabor galego, o sabor da casa, o sabor de Estache Bo, como que non? ¡Ja! Maravilla! Espera, vamos a hacer unha cousa. Isto vai por aquí, os pés que os vou ir quitando. Están limpiñas, vale? Sempre o digo. Pois unha cousa, antes de que non te quero dar, que quero que me expliques a túa parte do umami, vale? Importantísimo que se poden mollar e secar rapidamente para cociñar inmediatamente. Ahora, non as molles para meter na neveira. Non as molles para que queden aí horas, porque senón van chupar e van quedarse mal. Pero isto de que, mirade, un segundo de nada. Teño unha, vale? Veño aquí, froto nela, fago, pero froto. Non temos champú, non pasa nada. Metemos, tal, vende agua, tacatá. Secamos, vale? Collemos un trapiño, facemos así. Que lle pasou a isto? Absolutamente nada. Non é unha pastilla efervescente, que a veces moita veces pensa que a xente. Non. Isto é tal cual unha cousa que se empezas a consumir agora vai ir perfectamente. Bueno, eu vou empezar a quitar estas cousas porque estes grandes hai que cortalos. A ver, que me estabas a contar entón? Mira, aquí que temos? Temos champiñón, temos o portobelo, a shimeji, temos shiitake e algunhas delas, sobre todo portobelo e shiitake, predomina máis ese sabor umami. E que é o umami? Pois, veña, dalle aí. Umami, ademais, é unha palabra, ven dunha palabra xaponesa que significa saboroso, algo parecido, non? Exactamente, sí. E descubriron xustamente un científico xaponés, por eso se chama umami a principios do século XX. Era o seu apelido, non algo así. Era creo que Yamamoto Umami. No, sí que é certo que non sabería reproducir este nome de apelido do xaponés, Kakun, non sei que, algo así. Non ten que ver co apelido. Pero que ten en común os alimentos que teñen ese sabor umami? Pois este científico descubriu que teñen en común que son ricos en un aminoácido que se chama glutamato, o ácido glutámico. Aí estamos, vale, ben, que eso sí que me sona de moitos paquetiños por detrás. Dalle. Claro, onde está ese sabor umami, ese glutamato? Pois está nos cogomelos, está en salsas fermentadas que se empregan moito na gastronomía xaponesa oriental, non? Pode ser o miso, non? Ou non me sai agora, hombre, outras salsas fermentadas xaponesas. Bueno, non me sai. Salsa de ostras, soya. A de soya. Tamén en queixos curados, en tomates curados tamén, os tomates maduros, está presente nas ostras, por exemplo, na alga kombu, non? Que tamén se emprega moito, claro, na gastronomía asiática. Bueno, pois ten en común eso, chámase, parece ser que dá un sabor que precisa de menos engadir sal, que xa como que dá moito sabor este tipo de alimentos nos pratos. Saboroso, directamente. Que ten eso aí que non pode ser salgado, nin ácido, nin amargo, pero que está non presente? Este mesmo científico xaponés foi o que patentou o glutamato monosódico, que igual sonos nas casas os polviños brancos que a veces se ven nos chismes dos asiáticos ou tal. Tamén, pero non só aí, moitos alimentos procesados levan como aditivo nos ingredientes glutamato monosódico. Poñenllo, pero poñenllo. Bueno, é o que falo, claro. Ben. Por qué? Porque é un potenciador do sabor, vale? Que fai que, claro, que nos guste máis ese produto e podamos consumilo en maior cantidade, non? É o que se ven, a veces vendese nos envases, podemos atopar como E621 ou glutamato monosódico. A palabra é o mesmo, non? Son diferentes formas de codificar os aditivos. E621 sería o glutamato. Sí. Vale, veña, cousas que teño que aprender. Que simplemente potencia o sabor. Despois hai mitos co glutamato, que moita xente pensa, é un veleno, estamos nos envenenar tomando glutamato. Non, é un potenciador do sabor. O que adoita pasar é que incítanos a comer máis cantidade de alimentos que adoitan ser pouco interesantes a nivel nutricional. Aí quería que fora. En realidade é un pouco unha técnica, por exemplo, se botas glutamato, unhas patacas, non sei que, un pouco de aroma de xamón, que non leva ni xamón ni leva nada, fai no aditivo, non? Fai que te apetece máis. Bueno, que non podo parar. Exacto. Se é unha trangallada e non podo parar, aí está o problema. Pero non que sí, é un aditivo seguro, está revisadísimo, o que pasa que, claro, normalmente está en produtos que teñen moito sal, que teñen gaxas de mala calidade, azúcar.
entón, claro, fai que comamos máis cantidade que comeríamos se non tivera este aditivo, pero é un aditivo seguro, non estamos a envenenar. Sí, non estamos a envenenar absolutamente nada. Non vai por aí. Vale. Bueno, isto é unha cousa que temos que saber, que moitas veces hai tamén publicidade ou información engañosa, como en plan, vamos morrer todos por tomar tal, pero sí que hai algo, a fía, como di Lidia, que temos que ter cuidado porque moitos deses produtos acaban sendo produtos non nutricionalmente falando, non moi interesantes, non? Entón, vale, entón, non abusables, que din por aí hai un nutricionista que di, non abuses, pero ves, non abuses, non comas, non morres, que vas morrer. Claro, pero normalmente non abusa porque queira. Hai algo detrás sempre, bueno, vale, nestes produtos, por exemplo, ademais están deseñados xa, que decir, ti abres un paquete de patacas fritidas destes, é difícil non comer máis das que precisas, non? Xa ese cracks, ese ruido, non? Pero eso tamén te engancha, din, esa crocancia, que está todo posto para... Non sempre porque queiramos, non? Exactamente. Mira o que estou facendo aquí tamén. Temos os grandes, funos cortando. Agora estes pequenos, vounos poñendo para aquí perfectamente. Mira, isto xa vai para aí. Estas ostras podemos cortar, relar un pouco, pero como vamos a triturar todo, tampouco é máis que preciso. Vamos ir metendo. Recordade que isto vai empezar a aportar auga e, polo tanto, polo de agora, queremos que vaya tostando un pouco, non temos nada. Temos tamén, que non o dixen antes, un pouco de aceitiño de trufa. E cólleme, por favor, a manteiga esa. Eses dous cachiños vou nos botar. E se me pillas tamén a pimenta branca, empezamos xa a afiar esta receita de todo. Porque non che queda moito. Ahora hai que empezar a cociñar. Eu o que quero, vale, é, de primeiras, coller un pouco de auga e poñela a ferver, porque imos meter unhos ovos aí, rapidamente. Ovos que hoxe imos cocer durante 5 minutos exactos, Lidia, xente na casa, con reloxo, que cando vos digo, a cociña non é reloxo, sí, porque quero que queden a xema sen callar. Vale, vimos facer unha historia deses ovos pasados por auga que lle chaman, vale. Seguimos remexendo nesa manteiga, mirade como agora lle subín un pouco o lume, non teño medo, como vos digo, isto vai a empezar a aportar auga, voulle dar un pouquichiño máis de sal, vale? Nesta historia, que tamén me axuda a deshidratar ese componente, e quedanme aí, fixe unha cousa mentras vas falando, un pouco de pimenta, vale? Pouco de pimenta branca, sempre lle queda ben a esta historia. Vou a deixar por aquí, se preciso máis, despois tamén corrixo, déxamele, por favor, revolver, e mira o que facemos. Isto é importante. A veces encontramos con un cogumelo, neste caso un portobelo, que está un pouco máis aberto, un pouco máis deshidratado, que leva máis tempo fora ou pillado. Encontrámoslo así, este quitei o pé, outros pés foron, e dirá, por qué? Porque este pé estaba pouco tocado. Vale, está un pouco tocado, non pasa nada. E moitas veces, como se pela un cogumelo? Con moito cuidado. Mira, mirando para ti. Sí. Unha máquina. E para ti tamén miro. Ala! A veces, se non están tales, se están un pouco máis abertos, é moito máis sinxelo que deixen a pel. Vale, polo tanto, deixeino aí para o que verades que non é tampouco nada do outro mundo, non hai que ser especialista de nada. E despois, que me queda aí? Unhas shiitake maravillosas, carnosas. Mirad, vou poñer esta por aquí. Estas van así, que son pequenas. Mira que cogumelo. Mira que seca. Que textura teñen as shiitake. Mira que textura. Mira que auténtica maravilla. E pa dentro que van. Viña, aí tamén. Ese pequeno que me quedou. E estas vou a saltear a última hora, si medlle tan cuquiñas, porque despois, cun pouquichiño dese aceite de trufa que teño ali, vou a saltear e vou poñer así como para facer un ramillete en riba de todo. Así que agora... O aceite de trufa vendese xa feito? Sí, ese comprei no feito, é un infusor, podíalo infusionar, pero neste caso un aceite de oliva con aroma a trufa, non quero mentir a nada tampouco. Sí, podría ser que se tes unha trufa, botas aceite, podes infusionar. Con calor, sen calor, por tempo, hai varias formas de infusionar, en frío ou en quente. Neste caso, en quente, un aceite hai que non elevalo porque non perdería moita propiedade, pero está comprado directamente. Vai a dar un toque e a veces teño para unha saladiña, para un pequeno entrante que quero botar unha gotiña porque ten bastante aroma, vale? Si que é certo que hai aroma e hai trufa. Este é de trufa a trufa, hai outros que son de aroma. E aquí, o que fago eu é directamente, mirade, unha cousa ben sinxela. Vou esperar que ferva isto. Meto os ovos, pero para que ferva, unha cousa moi importante é darlle lume. Ti non me avises, ti nada, eu poño aí a foto do lume e xa está. E o que facemos é, tan tranquilamente, temos aí os ovos que vamos poñer e nun chisquilichasqui voltamos para saltear un pouquichiño ese, como se chama,
ese bacon que temos aí e agora que isto sí que empeza a estar salteado e teño unha tapa, dame un chisquiño de caldo, porfa, un chisquiño de nada e como ten lume, o que me vou quedar aquí é aos poucos dándolle así un chinquili para que se vaya todo facendo nese bafo, nese vapor, eso, caldo de polo ben bonito e de seguido estamos aquí. ¡Vémonos! Estou aquí Quentando as mans. quentando nas maus. Veña, teño lume nas dúas tixolas. Que facemos? Pa un lado, o noso bacon, vale? Bacon que precisamos graxa. Xa ten, verdad? Veña, pa dentro. Aí. A formiguear. Vamos. Se quero un poquichiño de graxa, teño aí o aceite de trufa que podería valer, un chisco de aceitiño dese, sen problema ningún. O queremos é que empeza a bailar. E aquí, directamente, a ximelli. Con que? Un chisco deste aceitiño de trufa. Mirade. Tacatá e tacatá. Tamén. Lume, a cachón. Isto simplemente queremos que se vayan salteando un chisquiño que se douren un pouco, nada máis. Pasamos por aquí. Mirade isto que vou a empezar a saltar. Parecen unhas, como ya, flocos. Como uns floquiños de millo. Mira. Aí. Quero que quede crocante, por lo tanto, lume, agora, ímolo ter aí un pouquiño tal, como vemos que non desgraxa moito, que non ten moita graxa, un bilisquiño, vale? Simplemente. E agora, veña, isto vai perfecto. Un chisco de sal aquí. A eso nin tocamos. Mira, o que che dixen dos flocos. E ven pa aquí, rapidamente. Veña. Eso é. Mira o que temos. O primeiro, temos a cocción con ese caldo que temos inda por aquí, se precisamos máis, se non queremos empregar nata, non empregamos nata, non pasaría absolutamente nada, hai un toque moi chulo. Temos os ovos que 5 minutos despois hai que poñernos en auga xeo, sí ou sí, porque senón é complicado, pero mira de que textura. Fluffy, que te chaman nas redes. Fluffy, máis mullido, está por dentro, xa veredes como. Agora, e polo tanto, aquí, que temos a fiada de sal, un chisquiño de nata, mirade, non máis, un dediño, e imos mirando como nos gusta de sabor, de acordo? Unha volta máis a ese bacon antes de dar ruido, e xa sabedes como vai isto, verdad, Lidia? Como vai? En un chisquilichasqui, crema feita, os ximelli tostados e ben bonitos que apagamos, isto prácticamente apagamos tamén, non te movas máis, e a facer ruido, para que dentro de 3-4 minutos, con esta máquina maravillosa, quede ben pulida a nosa crema, e flipemos todos co sabor da nosa crema de cogumelos. Hoxe cociñamos crema de cogomelos. Comezamos picando ceboliñas, porros e un dente de allo, que salpementaremos para rustrir cunha pouca manteiga e un chisco de aceite. Para de seguido engadir os diferentes cogomelos e a pementa branca, remexendo o conxunto e ir botando caldo aos poucos, ao mesmo tempo que poñemos auga a ferver para cocer uns ovos pasados por auga. 5 minutos exactos. Por outra banda, salteamos o bacon cortado en anaquiños ata que quede ben crocante. E noutra tixola facemos o mesmo cos ximelli bañados nunhas pingueiras de aceite de trufa. Para de seguido poñernos a triturar o noso rustrido cun chisco de nata ata conseguir unha textura ben cremosa. Só queda poñer os ovos en auga xeo para que den mellor a súa cáscara e empratar o conxunto co ceboliño picado por riba para coller unha rebanda de pan e que comece a papatoria. Vamos, home, vamos! Mira que bonita. Digan que as cremas de verduras non están ricas. Home, muller, ricas, poderosas de nutrientes, como dixeches, e sabedoras de todo, pero ademais entran polo ollo, mira que cousa. Esa xema pouco callada, verdad? Que está aí para tamén darlle cremosidade e untuosidade. E despois cogomelos. O que teñas na casa, un pouco de verdura rustrida, algo de caldo de polo, un chisco de nata se queres, algo por riba que xa crocante, como este bacon, e tes a crema de cogomelos do Estachevo. Aburiño! Hai que comelo con calma, sentada. Ai, amiga, pero vas comer todo iso, ti?